Hola, Óscar. Boa tarde en directo Radio Marca Coruña. O primeiro a valoración deste empate nun partido que tivo absolutamente de todo, non? Goles, polémica, lío... Bueno, boa tarde. Sí, tivo de todo. Creo que nun partido no que no inicio creo que entramos ben, que fomos capaces de dificultar a un Mirandés que, bueno, que é moi difícil de opoñerse a él, porque é un rival que tanto ten capacidade para xogar en corto e para asociarse para poder progresar, e tamén ten bueno, das súas fortalezas ese xogo directo sobre Panicelli, que a través dese segundo balón pois habilita aos xogadores de ataque e bueno, pois xenera unha situación de ataque rápido por banda e bueno, pois te obliga a defender área, non? Bueno, creo que no inicio estuvemos ben, si é certo que hubo un intercambio de golpes, algunha transición nosa, algunha xogada, algún centro do Mirandés que defendimos ben, pero creo que pois chegou a xogada do penalti, aí sí que cambiou un pouco a situación do partido, porque, bueno, ese tempo aí parados, depois, bueno, o penalti non altera o marcador, creo que chegamos ao descanso, e depois na segunda parte sí que, bueno, contábamos con esa saída do Mirandés forte, tratamos de, bueno, pois de un pouco de convencernos de seguir alonxando ou tratar de alonxar o Mirandés da nosa área, pero, bueno, non éramos capaces. Aí chegaron os 2 goles, aí para un pouco o partido, e creo que pois quero destacar sobre todo a capacidade do equipo, o espírito do equipo para pelexar hasta o final. Cando estás por debaixo do marcador contra o Mirandés, e aquí en Anduva é moi difícil xirar ocasións de gol, é moi difícil pois que sufran situacións de gol, bueno, nos tiñamos certas dificultades, pero o equipo sigue insistindo, repito, sin ter ocasións ou sin ter situacións de perigo, bueno, pois creo hasta o final, bueno, pois nesa xogada, nese centro, creo que foi unha boa xogada nosa que acaba nun penalti, e, bueno, pois ao final ese empate a 2, que, bueno, é un punto máis, e sobre todo nos dá esa sensación de que somos capaces de competir nun partido que ten de todo, que ten momentos bons, que tes momentos onde sufres, que tes momentos onde tes que xestionar pois o que pasa pois no partido co tema das decisións. Bueno, pois ao final pois creo que un punto que nos deixa un pouco a medias no que queríamos os 3 puntos, igual que o Mirandés, e ao final, bueno, pois temos que tratar de valorar pois este punto e facelo bon a semana que ven na casa, non? Dis moitas veces que non queres falar demasiado dos árbitros, pero un día sí, outro tamén, hai lío. Hoxe, de feito, creo que os dous equipos marchan descontentos polo que se viu. Sí, eso é cando os dous equipos marchan descontentos é porque pasaron tantas cousas que ao final todos temos motivos para queixarnos, pero, bueno, digo sempre, non? Creo que é complicado, o que máis é o criterio nas mans, nese tipo de situacións que non temos moi claro xa cando é man e cando non é, a verdad que é difícil xogar un partido sin saber cando pode ser man ou cando non, é difícil, non? Pero, bueno, creo que, como diste, as decisións, pois nós temos que xestionalas tamén, bueno, un pouco, pola miña parte, sobre todo, intentar traballar e controlar no que podo controlar, non? Eso, pois, bueno, tratar de que non nos afecten esas cousas, pero si é certo que a veces ese criterio, pois non temos moi claro, non? Cando as decisións van pa un lado ou pa outro nese tipo de accións, non? Óscar, Fran Hermida en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Queríache preguntar polas dúas accións de VAR. Sei que non queres entrar directamente aí, pero vimos que non che convencían moito as explicacións. E, sobre todo, quero che preguntar como persoa de fútbol. Crees que igual a ferramenta non se está utilizando con todo o potencial que podería ter, ou que incluso en situacións onde a xogada se ven a cámara lenta desvirtúan o que realmente sucede de verdade? Porque nós tiñamos hoxe no noso directo un debate aberto, non? Sobre que son xogadas que de non haber VAR posiblemente non se ven ou non se pitan, non? Crees que non se está aproveitando a ferramenta?
a ver, xa dixo Chidi, non me gusta moito falar desto porque sempre cabe sempre a interpretación de que os adestradores vemos as cousas según nos vai, non? De cara a modo xeral, o que teño un pouco a percepción é de que non temos xa moi claro o criterio das accións, non? Máis que outra cousa, e creo que non é só culpa dos árbitros, seguramente, non? Será culpa tamén un pouco do regulamento, de cando decía un tema das mans, o tema de acudir ao VAR ou non, o tema, bueno, ese tipo de cousas, non? Non sei se está utilizando ben ou non, entendo que levamos pouco tempo co VAR, hai que ir mellorando cada vez máis, e como todo, nadie utiliza as cousas ben na primeira vez, e supoño que non é que sea a primeira, pero vamos, non sei se 4 ou 5 anos, non, ou 6 co VAR, e temos que ir. Pero, bueno, sobre todo, ese tema do criterio é do que di o regulamento, non? Do que di o regulamento. Creo que interpretar as más que son para equilibrar o corpo dunha maneira e as que están nunha posición de outra, creo que, sobre todo, non temos moi claro cando son punibles e cando non, non? Bueno, creo que iso é sobre todo esa valoración, pero non falo só da decisión do árbitro, sino da interpretación en xeral do regulamento, non? Hola, Óscar, que tal? Son Javi Torres da Radio Galega do Directo no Galicia en Goles. Clasificatoriamente falando, como valoras todo isto? É un punto importante nunha cancha moi complicada. Prácticamente non sumou ningún equipo aquí nesta temporada. Perdeu o Eldense na casa, a distancia co descenso de puntos, o de arriba está máis lonxe. Como valoras un pouco este punto e o que está sendo esta xornada? Javi, na pregunta expuxeche xa a valoración a nivel do partido, non? O Mirandés creo que non perdía un punto, se me equivoco, me corrixes, dende diciembre, que empatou aquí co Sporting, non perdía un partido, non perde un partido, sigue sen perder dende, creo que outubbre, que perdeu co Granada. Ahora mismo, pois, valoro o partido, a dificultade do partido. Sempre digo, incluso nas previas, que nos adestramos e traballamos para o rendimento do equipo, e iso ten que ter unhas consecuencias no resultado e depois na clasificación. Pero evidentemente nos viñamos a polos 3 puntos para seguir tendo esas sensacións de gañar, esas sensacións de que nos fan sumar de 3 en 3, pero temos que valorar este punto pola dificultade que ten sumar aquí. É moi difícil os partidos que plantexa o Mirandés para os rivais, por eso que dixen no principio, porque ten capacidade para xogar en corto, e nos tratamos de, creo que conseguimos, non, de tapar moito a Gorrocha no inicio, non, porque un xogador cunha capacidade para facer xogar ao seu equipo, creo que conseguimos na primeira parte tapar eses inicios de xogo con él, pero xogan directo con Panichelli e te obligan a defender esas situacións. Si queremos facer unha boa presión, igualamos no inicio para dificultar a saída do Mirandés, xogan directo, daquela temos igualdade na última liña, e tamén nos provoca dificultades. Daquela, esa a dificultade de enfrentarse ao Mirandés, e creo que valoramos o punto dende esa dificultade. Clasificatoriamente, realmente non mirei agora a clasificación, pero sí creo que nós o que estamos en unha situación de crecimento continuo, que o equipo compite sempre, que o equipo nunca lle volve a cara ao partido, e dende ese punto de vista, e sabendo que os partidos nesta categoría son todos moi complicados, sempre veño aquí valorando o que acabamos de ver, non? Máis que a clasificación, non? A clasificación un punto é menos que 3, daquela estamos aí, pero é máis que 0, daquela, temos 49, non? E hai que sumar algún máis todavía para superar esa barreira dos 50-52 puntos que todos temos na cabeza, e como lle digo aos xogadores, e dixen en rolda de prensa, é seguir. Nós temos que seguir, somos o Deportivo, sabemos a que equipo, a que escudo representamos, temos que seguir sempre, acelerar, estamos nesta reta final da tempada nunha situación que creo que os xogadores están nese momento que eles creen que o que fan lles vai levar a bons partidos, co cual a sumar puntos de 3 en 3. Tratamos de construir eso, non? Tratamos de construir algo, como digo sempre, supoño que me reitero cando falo con vos, pero de construir algo que vaya máis alá de que o punto sea moito ou pouco, non?
Óscar, quería facerte unha pregunta polo tema físico no equipo, non? Bueno, entre tema físico e tema de sancións, levamos varias semanas que perdemos xa a Chimo Navarro, a Dani Barcia, Escudero anteriormente, agora veñen sancións como a de José Ángel, tal. Está sendo unha temporada en canto a como chega o Depor ese final de Liga, donde, bueno, estáse caendo bastante xente, empezades a estar xustos, quería preguntar tamén de paso por Obrador, non? Que, bueno, en que estado está e se poderá chegar a tempo do seguinte partido. Sí, a ver, eu creo que todos os equipos ao final da tempada chegamos xustos, non? Sempre no fútbol sempre decimos que durante as tempadas pois hai unha posta a punto, unha posta en funcionamento dos equipos, durante a media temporada a un nivel físico importante. E nos últimos 10, 8 xornadas, 7, o que che fai volar é a cabeza, é dicir, seguro que o Mirandés estando pelexando aí tan arriba e bueno, con bons resultados non lle pesa, o sea, non nota o cansancio, e en cambio hoxe seguramente os equipos que perderon na xornada notan máis o cansancio, é dicir, cansados estamos todos, a cabeza é a que nos ten que levar a hora, e cando polo tema das baixas, bueno, tampouco, igual que non falo dos árbitros, tampouco falo das baixas, porque creo que temos diariamente 27 xogadores adestrando, que moitas veces me preguntades polos xogadores que non xogan, que é certo, que hai xogadores que xogan menos minutos, pero teño plena confianza que cando falta un xogador que está xogando máis minutos, pois entrará outro. Nese aspecto nunca teño, digamos, un recordo para que non está un, non está outro, porque creo que sempre que falta un xogador hai unha oportunidade para outro que, bueno, pois que, como digo, están traballando ben, bueno, pois por un motivo ou por outro, pois temos que botar man de xogadores que hasta ahora, hasta aí un mes tiñan mellor menos minutos, e creo que están respondendo. Si é certo que, bueno, pois que hai momentos hoxe, pois bueno, pensas nos cambios no estado físico dos futbolistas para ver como encaramos o final do partido, para que non, bueno, pois teñamos esas dificultades, pero creo que ahora os equipos a estas alturas, o traballo que levamos detrás e que levamos detrás todos é moito, o que máis e o que menos, pois evidentemente leva unha carga importante de minutos, pero bueno, hai que aproveitarse deste momento que creo que o equipo está a nivel, sobre todo anímico, non? Creo que os xogadores están nese momento que creen que é o momento de, bueno, de seguir tirando para arriba, bueno, pues creo que hai que aproveitar esa enerxía e esa inercia. Vale. Obrador, perdón. Sí, Obrador. Bueno, Obrador, estuvemos tratando de que estuvese hasta onte mismo, e onte mismo, xusto no último adestramento antes de vir para aquí, non tiña boas sensacións, tiña algunha molestia, daquela decidimos esperar, bueno, pois a que intentar que para esta próxima semana pois poda adestrar con normalidade, pero si é certo que tiña unha molestia que lle impedía, bueno, ter confianza, non? Daquela, pois, bueno, tampouco íbamos facer viaxar para ver o partido, era mellor que traballas ali, que traballou hoxe pola mañán en Abegondo, para, bueno, pois para que se vaya recuperando canto antes, non? Vale, gracias. Veña, moitas gracias.